cheguei a unha conclusión que é que a madurez emocional é disfuncional na socialización. Por qué? Porque se nos estamos relacionando na superficie, todo no superficial, os vínculos son líquidos, que diría Bauman. É dicir, non, hai conexións, mas non se involucran emocionalmente. Non se construen vínculos, non hai amizades longas, as relacións de parella son como son. Cala, ti non estás entrenando as túas emocións, porque construir vínculos require ir xestionando. Se ti, desde sempre, tes esta tendencia a construir vínculos, ti aprendes. Vas conseguindo xestionar, sabes en que fallas, sabes os teus puntos débiles, todos os temos, porque eu agóbiome e choro. Eu agóbiome e monto aquí unha que parece que teño o demo dentro. E ti ves o impacto na outra persoa, a ti a outra persoa impórtache, e ti isto valo modulando. Pero, claro, se estamos sempre en vínculos superficiais e non estamos poñendo a emoción, porque cando a emoción nos apreta, marchamos, ou decimos a outra persoa, montámoslo pifostio, ora non te quero ver nunca máis, isto acabouse para sempre. Sí? Pois non estamos traballando. E, de feito, este acabouse para sempre, que é totalmente impulsivo, é o primeiro factor para unha relación intermitente é que teñas esta reacción ou que teña a outra a de escapar. As dúas reaccións principais de defensa humana, o ataque e a fuxida. Por qué? Porque ti isto falo víctima da emoción. Isto non soporto máis, marcho. Ou isto non soporto máis e voucho dicir. E además vouche dicir, bueno, con todas as cousas malas que me pasen pola cabeza, as que penso, as que non penso porque as vin en películas, e cousas que xa case un can rormando. Este é o primeiro paso, porque ti atacas ou fuxes víctima da emoción, e despois, cando a emoción baixa, dis, hostia, o que fixe. E isto é, cando eres de nova, é super habitual. O problema é que siga pasando despois. Daquela, cando ti maduras, xa non tes estas reaccións. A min, se a persoa me importa, nin fuxo, nin ataco, non ataco porque non quero lastimar, que non quere dicir que eu non sinta a emoción. Ao mellor ti sabes onde lle doi á persoa e que ti dis, que lle dicía, pero ti non, xa és unha señora que xa ten unhas enrugas, sí? Tampouco fuxes. Non fuxes porque precisamente importache a persoa e ti queres acoller iso, aunque sexa un conflicto que che causa malestar. Vale, pois que a xente chega a unha edad que siga igual. E cando ti és madura, non saben reaccionar á madurez. Nunha sociedade líquida de vínculos totalmente superficiais, a xente non está, non teñen entrenado isto. Emocionalmente son criaturas. Eu teño por aí un vídeo onde eu explico, é dicir, conter a emoción para logo xestionala require moito raciocinio, pero tamén require entrenar, que ninguén nace así. Cando nacemos somos pura emoción, cando somos novas, e isto apréndese. E eu vexo nos traballos, mira, eu o que cheguei á conclusión é, a xente fai cousas e di cousas só para buscar unha reacción en ti. Porque diste que aportación a humanidade, a este traballo ou a esta relación fai, non? Pois unha resposta pasivo-agresiva, que eu no traballo isto vexo moitísimo, que todo se di con rentintín, todo se di con rentintín, sabes? É como, non sei, ti todos os días ti vas ali e tes que
abrir ti esta fiestra, eres ti encargada. E esqueciuche. E alguén di, a quen lle esqueciu abrir a fiestra? Cona, se a abro eu todos os días, esqueceríame a min. Pois hai que abrir a fiestra, dixe alguén desde ao lado da fiestra. Ou, xa abro eu. Isto, en serio, eu, de verdad, se alguén me está vendo e quere contar que no seu chollo pasan estas cousas, sabes? Que sería moito máis fácil, estou ao lado da fiestra, abro a fiestra, vou onde ti, Eva, hoxe esqueciuche abrir a fiestra. E agora xa está. É que tampouco non fai falta que se entere todo o mundo. Estou poñendo o exemplo da fiestra, enténdese. Nin que se entere todo o mundo, nin que me fagas sentir unha incompetente no meu chollo porque me esqueciu unha cousa. Isto é así. Que buscan? Buscan a túa reacción e buscan que se cree esa dinámica tóxica. A xente, curiosamente ou inexplicablemente, ou eu non sei que lle pasa, é feliz na toxicidade. Porque é un terreno no que se moven. Que pasa cando ti non és así? Que eres disfuncional, non encaixas nas dinámicas. Non encaixas nas dinámicas no chollo, non encaixas en ningún grupo, porque todo é aí unha toxicidade. E agora buscan un problema que nin Dios e chegas ti e dis, pero iso ten fácil solución, vamos facer así, así, andando, e xa está. Non, claro, despois de que fala a xente? Se ti solucionas un conflito. En serio, eu isto a veces cando é esa cousa que eu falaba, eu hoxe falaba xusto cunha amiga, por eso me veu ao acordo, de estar soa, e que cando maduras emocionalmente, eu teño unha madurez emocional excepcional, e digo, como digo que me cae o pelexo por aquí, e teño enrugas, son unha señora, e levo moitos anos no mundo e teño unha madurez emocional excepcional, tes que estar soa porque eres disfuncional. Na maioría dos espazos, eres disfuncional. Eu, no traballo, cheguei á conclusión de que me volvín un ser incomprensible. Non entro nesas dinámicas. E eu levo 2 anos que traballei en moitos sitios diferentes, non hai moito nun sitio, o xefe dixo, cando marchei, dixo, impresionoume como non te contaxias das cousas. Digo, eu, 47 anos, teño moitas no lombo, traballei en moitas cousas diferentes, cousas de moita categoría, de menos categoría, traballei na hostelería, criei, casei e divorciei. Dios mío, señoras e señores, poñan o raciocinio a traballar. Eu non me contaxo por nadie. É coherencia pura. Coherencia pura. Que pasou? Pasou isto, e ti dixeches isto, e eu agora digoche que a min isto non me gustou, tal. E a outra persoa, xa, pero é que tal, eu só che estou dicindo que a min non me gustou. Bueno, pero é que a túa motivación, eu enténdoa, pero a min non me gustou, eu non quero que me trates así. E a xente, claro, marchan porque non das. E isto é disfuncional, porque rompe, quero dicir, sí que rompe as relacións. Rompe as relacións, porque hai unha persoa que ao mellor si quere manter esa amizade ou un trato agradable no chollo, por exemplo, cunha, ao mellor unha compañeira que tes que estar case todo o tempo. Pois non funciona. Rómpese totalmente. Non hai comunicación. Porque unha persoa quere ser madura e buscar, e outra persoa está aí a rede de Dios
que tes que ter, ou a reacción, pois que tería todo o mundo. Indignarte moitísimo, reivindicar que ti és moi boa compañeira, moi boa amiga, moi boa todo, e que lle digas que é injusto o trato, e como me podes facer isto, e como non sei que. E eu, no meu proceso de madurez, cheguei a un punto de como me podes facer, non o sei. Agora, que mo fixeches, sei. E a min non me gusta. É agotador. Ao mesmo tempo é agotador, dis, eu porque teño que vivir, eu porque quero persoas na miña vida, que cada 2x3 lle teño que dicir, que é agora a psicoloxía, pon límites, cada 2x3 á mesma persoa dicirlle, a min non me gusta isto. E volve a facer, a min non me gusta isto, mira, xa está. Non sei se non entendes ou non queres entender. Pero a min non me gusta, e agora como non me gusta, pois non che falo máis. Así. E a mí vaime gracia. Non, vaime gracia despois. Mas non hai que ser inmadura. Non che falo máis. Non, mira, perdona. É que as persoas así, que sempre buscan unha reacción en ti, precisamente non podes falarlles nunca máis. Porque canto máis coherente és, eles fan un triple mortal en absurdidade, se existe esta palabra. O sea, fan a cousa máis absurda que se lle ocurra, a ver se agora ti reaccionas dicindo, porfa, non me fagas isto, que injusto, eres mala persoa, eres... Eu, hasta para chamarche mala persoa, te explico. És mala persoa. És mala persoa, porque mira, estás facendo isto, eu digo-che que non quero, ti volves, e volves daquela, és mala persoa, ou a mellor és boa persoa, e non sabes facer mellor. Pero o efecto en min é o mesmo.